Colin ten un camarero, Dios mío, cuidado con un camarero. Ola, que tal? Hoxe veño falarvos dos libros que li no mes de maio, que foron bastante distintos uns de outros, e houve cousas moi boas e cousas tremendamente malas. Aquí os teño apuntados no miña libreta. Bueno, son 5, pero realmente solamente lin 4, porque un deixeino bastante a medias, non me arrepiento de nada, foi terrorífico, pero diso falarei un poquillo máis adiante. O primeiro libro que lin foi un que me encantou, que foi La esfuma de los días, de Boris Vian. Eu este libro xa o lera cando salín do instituto, cando tiña 18, 19 anos, xa me gustara daquela, pero sí que é verdad que tiña como sempre este resquemor de non lo entendí bien. Non estaba del todo segura de que haya entendido lo que me quiere decir. Pois recollino outra vez, porque estaba no catálogo dos libros para ler para o club de lectura, e dixe, bueno, veña, pois a por el. Non me arrepiento de nada, encantoume, e vos vou dicir un pouco pois de que vai. La esfuma de los días é un libro que trata sobre... Bueno, o protagonista chamase Colin, e Colin vai comer ou cenar, non me acordo ben, co seu amigo Chick, que acaba de, pois, conseguir moza. E Colin é un romántico empedernido. Colin solo quiere enamorarse de alguien, vale? É un tío intensito, vale? É un tío de clase alta, vale? Clase bastante acomodada. Chick e Colin falan sobre a moza de Chick, que se chama Alice, e que comparte pois, a pasión de Chick por Sartre, que neste libro chamase Partre. Esta obra está chea de xogos de palabras e tal, que, bueno, traducir, non todos se poden traducir ao castelán, porque son originariamente este escrito en francés, pero, bueno, é un link a edición de cátedra e ten algúns pés de página tamén explicándoche, pois, un pouco as cousas que pode ser que non entendas. A min fai falta, porque o francés... Yo mucho inglés, pero francés non sei nada. Entón, basicamente, aos poucos días, Colin encontra pois, unha chica que lle gusta, que se chama Chloe. Esta é a historia trágica, realmente, da comezo da relación de Colin, da culminación da felicidade que ocorre pois, cando se casan, e despois pois, o lento descenso aos abismos que ven pois, co fin da novela, non? Esta é unha novela das pasións, entón faise moito fincapé en canto de intensas son as emocións dos personaxes, vale? Focalizado en Colin é o amor que el ten por Chloe, e despois focalizado en Chick, canto de profundo é a súa obsesión por Jean-Paul Sartre, e como, pois, esa obsesión que el ten con este autor se entrelaza coa súa relación con Alice, non? Por outra banda, tamén está Nicolo, o cociñeiro de Colin, que tamén, pois, atopa unha muller que lle gusta, e que, bueno, a súa relación, como non é un home que viva polas súas pasións, pois é unha relación que difire moito das outras dúas que se presentan. Tamén é unha cousa moi interesante que eu solamente vira nos relatos de terror, nunca nunha novela de ficción literaria, como tal, é o uso dos escenarios como representación do proceso mental dos personaxes. É dicir, a casa de Colin, mentres Colin é feliz, é unha casa feliz, mentres que, pois, cando a súa vida se vai desmoronando, a casa, a súa vez, tamén se vai desmoronando. É moi interesante ver como narrado esa miseria e velo tan especificamente na evolución do espacio que ocupa, non? É unha novela de realismo mágico e hai que estar moi preparados para o que se chama en inglés suspender a disbelief, vale? Porque non sei se hai un término para isto en galego, pero, bueno, basicamente nos chamamos de suspension of disbelief a cando ti tes que dicir, vale, pois non voy a pensar máis en que pode ser verosímil e que non lo es, porque aquí nada es verosímil. Entón, hai que ir coa mente abierta e creerte lo que te dice el hombre. Dices, pues a este hombre me dice que salen truchas por el grifo, pues yo tengo que decir que salen truchas por el grifo tamén. Se estás pensando no que pode ser verdad e o que non pode ser verdad, pues xa te afastas dese ritmo narrativo que che está impoñendo o autor, non? Entón, hai que ir sempre pensando que as cosas aquí son así.
En resumen, encantoume. E ademais gustoume moito saber que o autor mesmo tamén era igual de intensito que os personajes que creaba, porque resulta que Boris Vian morreu na sala de cine vendo a súa propia película, o sea, bueno, non a súa propia película, pero a película do seu propio libro, que el detestaba, o seu libro evidentemente non detestaba, pero detestaba o que fixeran os cinematógrafos coa película, e foi ali, sentouse no cine, protestou, le dio un ataque al corazón e se murió. Era novísimo, entón, dixe, bueno, dixemos no club de lectura, de feito, comentámoslo en plan, es un hombre que sabía lo que escribía, porque él era así, él era un Colin de la vida tamén. Pero genial, genial, eu recomendo moitísimo, se vos gustan as cousas rarunas, é un libro corto, pero é un libro que demanda moito do lector. Despois, tamén lin o 12º volumen de Spy Family, que, bueno, é unha serie, unha saga de manga, que vai sobre unha familia que está feita, unha familia de pega, no? Na que o que fai de home é un superespía dunha facción, como imaginados que a Alemania é dividida en Alemania de leste e Alemania del oeste, pero neste caso pues, temos o lado de oriente e o lado de occidente dun sitio ficticio. Entón, temos o pai, o marido que é un superespía dunha facción, temos a muller que é unha mercenaria da outra facción e temos unha nena pequena que é unha especie de experimento de laboratorio e nesta familia ninguén sabe as verdadeiras identidades de cada un, excepto a nena, porque a nena ten poderes psíquicos e poderes dos demais. Entón, créanse situacións bastante, bueno, bastante graciosas e tal. Non é unha cousa, non é el libro de tu vida, evidentemente, pero é unha cousa bastante entretida para ler de vez en cando. Eu vou nos coleccionando porque máis gusta metelos en físico. Gustoume bastante a primeira e a segunda entrega, empecé a coleccionaros e a verdad, ainda sigo bastante animada a saber que sí que, o sea, que pasa, ¿no? Entón, tamén, se vos gustan as cousas así tontorronas, eu recomendo vos Spy Family bastante. Ainda siguen sacando libros, pero tamén son, creo que están no 16. Me alegrei de lela neste mes especialmente, porque lín un montón de cousas densitas, entón fixo ben vir así no medio. En terceiro lugar, lín un terrible, lín Los cuerpos extraños, de Lorenzo Silva. Yo intento mantener la calma, pero me cuesta, ¿eh? É un libro que está tan mal escrito que me parece... Bueno, eu, xa para que conste en acta, eu non consumo moita literatura española. Eu estudiei filoloxía inglesa, familiaricéme cos libros do canon anglosajón, e a verdade é que tampouco nunca tive moito interés por meterme na literatura española. Agora, pois, teño máis cousas lidas, porque gracias a estar no club de lectura, pois un tamén lee cousas que están fora da súa zona de confort, non? Este tamén era unha das opcións que escollín para o club de lectura. Principalmente porque xa o tiñamos a man, en segundo lugar, porque era unha novela negra. E a mí non me gusta a novela negra, pero pois por intentar e por probar. Lorenzo Silva é un señor destes que teñen 850.000 libros, vas a unha librería, está allí tamén, sempre está algo suyo para ver. Entón dixen, bueno, pois vamos a ver. Craso error. A ver, te puede gustar, o sea, quero dicir, os gustos son subjetivos, entón, a mí algo que algo non me gusta, pois non me gusta e xa está. Pode gustar a outra xente, pero eu veño aquí a dicir o que me gusta a mí e o que non me gusta. Entón, este libro me parece que está fatal escrito, de feito, a ver se podo buscar un anaco para lervos en alto, porque isto para min me deixou cao, a ver se non encuentro. Éxito, va. Para que vexades como é a voz narrativa, vale? Primeiro leo e despois comento. A guisa de comida, tomé unas tapas por el centro. Siempre que estoy lejos de Madrid, echo de menos ese desparpajo mugriento de su hostelería, coma, la lograda contundencia de la comida, coma, sabrosa y sin florituras, coma, y la destreza de los camareros madrileños para tirar la cerveza, coma, amén de esa mezcla de altanería y retranca que les caracteriza,
coma, y que se contagia, coma, incluso, coma, a los muchos que han venido del otro lado del océano, o de lo que en otro tiempo fue aquel telón de acero tras el que Limonov, coma, en la tediosa y gris Kharkov, coma, escribía sus rabiosos poemas. Lorenzo. Así nos escriben los libros. A ver, yo no soy escritora, yo no he vendido ni una sola copia de un libro mío. Ergo, a lo mejor yo no soy quien para darle consejos de escritura a Lorenzo Silva. Eso no va a impedir que lo haga igualmente. Lorenzo, no puedes hacer una frase, o sea, un párrafo de una frase. No se puede hacer eso. Y no puedes poner 80 adjetivos en 4 líneas y no puedes poner 55 comas en una frase. Porque el cerebro humano no está hecho para parsear información de esa manera. Entonces, te lo digo en castellano para que me entiendas, Lorenzo. Por favor, pon un punto. Pon un punto. Te lo pido por favor, por mi salud mental. Vale. El caso. De que vai este libro que a mí no me gustou nada, pero ao mellor es tu salsa, ¿no? Es tu salsa. Los cuerpos extraños vai sobre yo le llamo inspector, pero non é un inspector. Vai sobre o Brigada Bevilacqua e a Sargento, creo, Chamorro, que son el equipo piruleta, vale? Que pues levan xa pues, varios libros antes que este, facendo sus aventuras por España, yo entiendo. En este en particular, eles dous son enviados a un pueblito de la costa de Levante pues, para investigar o asesinato da alcaldesa deste pueblo, vale? Esta alcaldesa era medio danesa, era unha persona con ideas moi liberales e era bastante popular na súa área de acción, vamos a chamarle así, ¿no? Pero tamén tiña moitos distractores, principalmente porque en eso consiste a política, supongo. Entón, resulta que a Karen mátana dunha forma bastante terrorífica, vale? O sea, quero dicir, non es terrorífica, sempre es terrorífico que te maten, yo creo, pero bueno, basicamente o que lle fan é asesinala, desnudala, deixala tirada nunha praia, vale? Entón, pois eles van ali, estes dous investigadores, brigada e sargento, da Guardia Civil, e chegan ao cuartel dali, encontranse coa xente, o inspectora, de feito, que traballa pois, no caso ali, local, ok? E bueno, pois traballan medio xuntos, medio separados, en fin, van, pois, como toda a novela negra, basicamente hai un crimen, unha investigación e se resuelve, non? Entón, a trama é basicamente que matou a alcaldesa e tamén pois, hai no medio unha trama de corrupción política, vale? A mí o que máis me interesou, verdadeiramente, foi os salseos del ayuntamiento, porque os personajes son planos, no, lo siguiente. E ademais, o Brigada está creado como para dar a sensación de que é un rancio, pero va de moderno, non sei se entendedes. Hai un límite para min. Si eres rancio, sé rancio, yo non tengo ningún problema, pero ir de rancio e... No, ser rancio e ir de moderno a mí me toca el sitio de no debería tocarme, ¿vale? Como dicen en inglés, me rasca del lado que no es. Me rasca del lado que no es. No me gusta. Non sei, creo que hai moi poucas cousas que se salven neste libro. Tivo tamén moi pouco éxito no clube de lectura, pasámoslo ben, o sea, sempre que non gusta un libro sempre se pasa un pouco mellor que cando gusta, porque sempre hai moitas máis cousas que falar e a todos se lle corre un montón de cousas que dicir, entón foi unha reunión super chula, pero sí que é verdad que non lle gustou a prácticamente nadie. Non les culpo, porque a mí me parece que foi, sí, bastante terrible. Pero si la novela negra es tu cosa, a lo mejor, pues te apetece de echarle un ojo, la verdad. Yo te diría que no, pero bueno, cada uno aquí es libre de hacer lo que quiere. El caso. Despois deste, que xa estaba eu perdiendo nos papeles, dixen, necesito outro limpieza de paladar, porque claro, este non é un libro complejo de entender,
pero sí que me requirió toda mi fuerza de voluntad para acabalo. Entón dixen, vale, pues necesito una mamarrachada, ¿no? Como todo el mundo, que a veces, pues, estás en el mood tontorrón, ¿no? Entón decidín coller Haunting Adeline, vale? Haunting Adeline é... eu coñezo, basicamente, porque estivo en TikTok, en internet en general, hai aí, pois, a mellor 3 ou 4 anos, en todas partes, cando empezou a ser famosillo o que ven sendo o dark romance, ¿no? Que é este género da literatura romántica que dá mal rollo, vale? Entón, mal rollo, literal, bueno. Eu lera desta autora unha novela corta que me prestaba a miña amiga Irene que se chama Satan's Affair. E o Satan's Affair foi tan malo, pero tan malo que era bon, sabes? Porque hai libros deses, hai libros que ti vas a lelo e dis este libro é unha mamarrachada. Evidentemente non vengo aquí a buscar el Quijote en verso, pero cuando algo es muy malo, tiene también su arte, ¿no? También tiene como... no pretende ser lo que no es, entendéis? Entón, a mí eso gústame collero. E para mí o Satan's Affair foi un pouco iso, é dicir, foi unha barra basada de principio a fin, pero tiña como a boa cousa de que, de tan mamarracho que era, xa necesitaba saber que iba a pasar. Entón, nada, dixen, vamos a probar con Haunting Adeline. Que raso error. A primeira pista que debería ter visto nese momento foi que son 500 páxinas. Non se pode hacer un libro mamarracho de 500 páginas, porque non se pode hacer. Este libro é un romance entre un acosador e a persona acosada, vale? Entón eu quería unha cousa destas de dicir, ai, Dios mío, que bizarro, que terror, que non sei que, pero solamente me dio grima, vale? Me dio vergüenza ajena, porque era unha cousa tan... hai unha cousa que non soporto nos personajes, sobre todo das novelas modernas, destas que son moi mediáticas, que é cando, para facer unha protagonista, a strong independent woman, o que fan é dicir, tú eres malo, yo soy peor. Me dá muchísima grima eso, me dá muchísima grima. Entón, neste caso é un pouco así, en plan, o tipo, supostamente, tenche que dar como cousa porque es como el líder de unha red antipederastas, pero acosa a la tipa e le va a casa e le entra a casa e le hace las mil y una. Y la tipa está en plan, sí, esta situación en la que estoy es bastante terrible, la verdad, pero no voy a llamar a la policía, porque ya lo llamé 2 veces y no funcionó, así que no me voy a mudar de mi casa, porque esta persona no va a hacer que yo me salga de mi casa. Así que, bueno, que se prepare, porque... yo también soy malísima. No, tía, sal de ahí. O sea, ¿sabes? Como que me dio mucha vergüenza ajena. Hai veces que a suspension of disbelief é máis fácil de facer que outras. En este caso, a min costou unha vida mesma, e cheguei como a páxina casi 200 ou así, e dixen, Mar Neves, que estás haciendo? Que estás haciendo? Entón dixen, bueno, evidentemente isto non me va a traer a mí, non me va a dar máis serotonina este libro, así que voy a dejarlo. E bueno, eso é Haunting Adeline, foi, a verdad, terrible. Pero se vos gusta o mamarracheo deste tipo, tamén, eu animo-vos, porque, quero dicir, a min personalmente non me gusta nada cando as protagonistas fan eso, sabes? Como que son... que hai un asesino e tú, como eres unha bad bitch, ya eres como peor que él, sabes? Literalmente, es un asesino. Es un asesino, tía. En plan... wake up. Entón... no, a mí esto no me entra. Pero bueno, cada uno con sus cosas, ¿no? Cada uno con sus movidas. E despois, por último, este sí que o teño en físico, pero... por último, lin, tampouco é unha cousa moi interesante, porque lle quitei as cubiertas. Las puertas de Anubis, de Tim Powers. Las puertas de Anubis de Tim Powers sorprendeume un montón.
É un libro perfecto? No. Pero, se houvese que puntuar os libros baseado en canto disfrutaches, este libro sería probablemente un 9,5 de 10. Isto sí que é unha bizarrada tamén. É unha fantasía dos anos 80. Bueno, fantasía. Sí, é fantasía porque hai magia. E basicamente, tampouco quero dicir moitas cousas porque a min recomendaronme entrar neste libro sin saber nada e a verdade é que me gustou moito entrar sin saber nada, pero se vos gusta saber de que van os libros antes de lelos, esta é a historia de nuestro amigo Brendan Doyle. Brendan Doyle solo es un hombre académico de Estados Unidos que lo llaman por teléfono o por burofax o por lo que sea que la gente llamaba en los años 80 para dar unha conferencia sobre Coleridge, ou bueno, para falar sobre Coleridge nun sitio do Reino Unido. E bueno, de Brendan emprende su viaje al Reino Unido y para su sorpresa al llegar allí se encuentra con una persona un tanto extraña, un tanto estrafalaria, vale? Esta persona interésase moito en canto de Coleridge, sabe Brendan, pero sobre todo canto de aberta ten a mente Brendan, porque lo que le va a explicar le va a cambiar la vida. Esta é como a historia principal. No prólogo se nos conta que hai dúas personas que son Ficky e Romanelli. Ficky é son dous homes que traballan para unha especie de organización secreta para restaurar a gloria do Antigo Egipto, vale? E para facer iso, o que están planeando neste momento do tempo, porque é como unha especie de organización atemporal, vale? Pero neste momento, this moment in time, o que están facendo é como unha especie de ceremonia para abrir unha porta que ninguén sabe moi ben como funciona, nin eles mesmos tampouco saben moi ben como funciona. O caso é que teñen que estar ali os dous, e un deles vai como a ser a persoa, como a vasija para que saia Anubis e lles axude a combatir aos franceses e aos ingleses que están intentando acabar coa gloria de Egipto, non? Na época de Napoleón, me parece, ademais. Entón, moi ben, eles van allí. Este experimento sale bien e mal, porque as portas ábranse, Anubis sale, pero queda como, Ficky queda poseído polo espírito de Anubis, non? En Romanelli queda ali, facendo as súas cousas, encargándose do seu grupillo, e Ficky se dá a la fuga e hace fechorías, non? Pois isto é a trama. A trama desenvuélvese intentando unir estes dos eventos que pasaron en momentos distintos del tempo, porque, evidentemente, se Brendan Doyle vai falar sobre Coleridge ven sendo despois da época de Coleridge, e dicir que isto, creo que, ademais, nos anos 80, é cando é o timeline de Brendan Doyle, e Ficky e Romanelli están facendo sus travesuras en 1700. Ou incluso antes. Bueno, a verdade é que o timeline está un pouco confuso porque pasan moitas cousas en varios momentos distintos do tempo, non? Pero é un libro que é super divertido de ler. É denso, pero ten como esta cousa de... Eu chamolle libro ruletístico. É dicir, o autor estaba sentado na súa silla e tiña como unha ruletilla e giraba a ruleta e pone: el hombre corrió al precipicio, hizo una barbacoa, sabes? En plan, como un taller de escritura creativa. Tú escribe, e logo ya vemos, ¿no? E logo ya vemos. Así que, a verdade é que é unha cousa digna de ver, porque xa chega un punto que estás como na metade e xa pasaron tantísimas cousas tan raras que dis, pero ainda falta medio libro, e xa non sei que máis pode pasar, sabes? Xa se volve a cousa como tan bizarra, tan loca, e tan tal que dices, bueno, a ver que máis me traes, Si yo lo acepto todo tamén. A verdade é que me gustou un montón, e me alegrei bastante. Alegrei moito de poder acabar o mes con este libro, porque despois de ler 200 páginas de Haunting Adeline, o meu cerebro estaba fritito. Así que fíxome falta, darlle caña a outra cosa que me gustara un pouco máis. Está chulísimo. Se o atopades, esta edición é do Círculo de Lectores. Estive mirando por aí, creo que Gollancz
ten, que de feito creo que esta portada que vou poñer aquí, Gollancz ten unha edición... no, Gilgamesh, no Gollancz, Gollancz é inglés. Gilgamesh ten unha versión ou unha edición deste libro que creo que pode ser máis fácil de encontrar que esta de aquí. Pero bueno, é unha cosa que eu vos recomendo un montón, a mí sorprendeume, e eu leo moita fantasía, pero non leo moita fantasía de hai anos, o sea, leo fantasía contemporánea. De feito, probablemente o máis antigo que li foi Jogo de Tronos, ou El Señor dos Anillos, pero bueno, non cuento, porque xa todos sabemos que é O Señor dos Anillos, non? Pero bueno, nunca li nada daquela época tampouco, aparte disto. E sí que é verdad, como que cando notase que Tim Powers sabía o que era a fantasía e dixo, voy a meterlo todo, todo lo que sé que puede aparecer, va a aparecer. Y tú estás en tu casa diciendo, y ahora aparece, o uno salta, da una vuelta lateral, hay un golpe, un hechizo y ¡puf! Un montón de aire, una corriente, aparece un volcán en medio de la nada y tú... ¡ah! La verdad es que está bastante chulo, Non é un libro para todo o mundo, porque se ten que gustar ese tipo de cousas bizarras bueno, este tipo de cousas caóticas, ¿no? Pero a verdade é que o paseino de locos, de locos. E se o ledes, por Dios, contade cantas veces alguén salta ou é lanzado polos aires e mo dicides, por favor. Porque eu estaba tamén, como xa na metade ou así, e iba pensando, a ver cuánto tarda alguén en dar un salto. Siguiente línea. Fulano saltó, dio un salto, saltó, se elevó, fue lanzado, lanzó a fulano, lanzó a mengano, empujó y con un salto, no sé qué, todo el mundo salta. Es un libro de saltos. Es un libro de saltos y no solo del espacio. Por favor, diciendo cuántas veces aparece a palabra saltar en sus conjugaciones y sus derivaciones. E nada máis, en principio ese foi o meu mes de maio, un pouco de todo, a verdad, pero moi interesantes asuntos. En fin, espero que disfrutades este ratito lector comigo, que tomades, bueno, que ao mellor, se algún destes libros vos chama a atención, ou xa o lestes, por favor, contádeme a vosa experiencia con eles, e contádeme se listes algo de Lorenzo Silva, e se Lorenzo Silva é así de pedante en el resto de las cosas que escribe, porque a mí botóme para atrás 100%, o sea, quedóme cero ganas de leer cualquier outra cousa que faga. Lo siento muchísimo, Lorenzo, se me estás escuchando. Pero eso, se lestes algún deles, por favor, contadme a vosa experiencia, e, se non, pois tamén me podedes dicir que libros lestes últimamente, e cales foron os vosos favoritos, que a mí tamén me gusta tomar nota. Vémonos, pois, nas seguintes semanas. Espero que teñades un día estupendo.